Oxe, vou vos a contar un pouco sobre o libro 22 segundos. Xela, cando tiña 4 anos, sempre se pelexaba con súa nai, porque a nai quería que lle puxera vestidos. Pero despois dun tempo, xa tuvo que poñer o uniforme porque iba a un colexio de monxas. Xela dibuxaba moi ben. E unha vez, a súa profesora pediulles que fixeran un dibuxo sobre a súa familia. Ela dibuxárase con saia e con coletas, pero dibuxara moi suave para cando a súa profesora marchara podera borralo. Cando chegou Navidades, Xela fixo a carta para os Reis Magos. Ela pediu un balón do Barça, un chándal de Spiderman e un barco pirata. Pero trouxeronlle un chándal verde e azul, unha muñeca para facer peinaos, é un barco de Lego. Xela sempre quixo ser un home. E dunha vez decatáronse que veu unha nena nova e empezou a gustar. E entonces fixeronlle as probas para saber se era un transexual. O meu persoaxe favorito, sin duda, é o avó, por sempre axudarlle tanto a súa neta e consentirlle tantas cousas como el fixo. Eva Mejuto naceu en Pontevedra en 1975. Estudou xornalismo na USC e traballou de editora infantil desde o ano 1998 hasta o 2016. É editora de diversas adaptacións e álbums ilustrados traducidos a máis de 10 idiomas. A súa primeira novela foi 22 segundos. A mí este libro gustoume moito, xa que é bastante entretido e moi fácil de ler. Eu animo-vos a lelo.